sobre todo, o que máis quero facer fincapé en esta colaboración entre unha comunidade de montes, neste caso, que é a comunidade de Montes de Salcedo, e a implicación e o seu convencimiento de ser albaceas do patrimonio, neste caso arqueolóxico, que contén a súa parroquia. E dentro desa filosofía, pois que botamos de menos en moitísimas outras comunidades de montes, eu son comuneiro de montes tamén da miña parroquia, e bueno, sabemos o que nos rodea por completo, sabemos que hai unha explotación forestal moi agresiva, moito máis agresiva que a que coñeceron os nosos avós e avoas, donde pois a mecanización e as rozas son moitísimo máis agresivas aos acementos. Entonces, realmente, ter claro que desde unha comunidade de montes que estos son recursos que hai que conservar e que hai que consolidar, sobre todo pola identidade da propia parroquia, pois consideramos que é moi importante, e colaborar neste tipo de traballos aínda nos interesa moitísimo. Vivimos nun tempo que, como todos sabemos, entre redes sociais e hai unha democratización, por así chamarlo, da comunicación e das novas, non? Entonces, pois, dentro desta pequena revolución que se está argallando e que está en ciernes, pois unha posta en valor e unha difusión a través das redes sociais, a través dos medios de comunicación, pois como son a realización en vídeo, como son as charlas, como son as visitas, tanto por parte de voluntarios como por parte de persoas veciñas e persoas alleas a nosa profesión para este tipo de traballos, pois consideramos que é completamente necesaria. Esta profesionalización se reivindica tamén desde o punto de vista da empresa e se reivindica tamén a través deste tipo de intervencións, porque non só pois hai un traballo de posta en valor e de difusión, sino que tamén hai un traballo de investigación e hai un traballo onde un montón de axentes multidisciplinares, pois como a participación da universidade por un lado, a través de análisis de sementes, análisis de partes carbones e cousas orgánicas que aparecen nos yacementos, e incluso pois o propio personal que está traballando dentro da excavación, pois como decíamos hai uns anos, pois a nos parece pois unha excavación impecable e coa que queremos seguir colaborando e participando, e coa que intentamos promocionar que se difunda este sistema de traballo pois para outros concellos, outras parroquias e sobre todo outras comunidades de montes que está moi necesitada Galicia desto.